ves arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo de cor, A abella Maia. porque todos agardan por ti. A abella Maia aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. Un amigo pro carballo. Estás ben, Max? Pero están chovendo landras. Que raro, non estamos no outono. Ai, vaya, pois eu non vou quedar aquí. Vide comigo, vamos amosar unha cousa. Védelo, nin carriza, nin fungos. É como se os comesen. Mira, aí hai algo. Ai, ten un cheiro moi forte. Que é isto? Chámase trufa, é unha especie de fungo. Oh, aquí hai moitos normalmente. Como debe ser, estamos debaixo dun carballo. As trufas teñen uns filamentos que axudan o carballo a comer e a beber. Pero se non quedan máis, a árbore vai enfermar. Ei, é por iso polo que están chovendo landras fora. As follas tampouco parecen moi sás. Ai, coitadiña. E se traemos máis trufas para aquí? Sí, boa idea, pode funcionar. As trufas poden volverse dar sempre que non volva quen as estivo comendo. Ai, correde! Ei, recoñecina! É Molly! Hola, Molly! Non, non son Molly, son Polly. Molly é miña irmá. Oi, que ben, queda unha trufa. Pensei que as comera todas. Para! É a derradeira! Imos plantar máis para que o carballo mellore. Oi, que boa. A Molly e a min gustannos moito. E falando de Molly, vai vir aquí e a ela gustanlle as trufas máis que a min. Oida, que eu teño outra idea. Landras. Molly e eu preferimos raíces ou trufas. Ben, mellor isto ca nada. Mentres agardamos que plantedes máis, podemos comer isto. Temos moito apetito, sabedes? Non lle gustan moito as landras, pero se lle procuramos un sitio no que haxa outras cousas que comer, seguro que a Polly non lle importaría mudarse de casa. E o que temos que facer despois é plantar as trufas. Se é que as atopamos. Mira, outro carballo. Ten que haber toneladas de trufas debaixo. Hola, amigas. Queredes xogar? Que vos apetece a mosca con ferrete? As agochadas? Agora non, Barry. Estamos buscando trufas para salvar unha árbore. Oh, a min daseme ben buscar trufas, en serio. As moscas temos un sentido moi bo do olfato. Ti sabe lo que é unha trufa? Maia! Willy! Vide a ver! Atopei unha, negra e cun cheiro moi forte. Pero as trufas medran baixo a terra. Esa é a bola de ben. Ei! A miña bola! Marchou alguén coa miña preciosa bola! Barry! Tranquila! Está todo controlado! Non, non! Ai!
miña bola, a tu peite, miña querida bola de esterco. Barry! Ai. Estás ben? Espero que non mancase las as. Alto! Aquí hai unha trufa. Estás seguro esta vez? Totalmente. Recoñezo o cheiro. Podedes confiar en min. Son Barry o experto. O experto en desastres. Eu creo-te. Non te movas de aí, vou por máis para que faga un burato. Aquí abaixo hai moitos túneles. Tiñas razón, Barry. Están cheos de trufas. Crees que podes sacar unha, Max? Claro, podo sacar 3 ou 4 se queres. Este carballo non as vai extrañar. Mi madrinha! Maia! Maia! Non vayas moi lonxe, vas de perder. Que vas facer? Temos que buscar algo de comer a Molly e a Polly se queremos que vayan para unha casa nova. Mira, ves todo isto? Venme axudar. Polly non nos vai crer se non lle axudamos. É demasiado grande para nós. Vamos, Willy, temos que atopar a maneira de que veña ela aquí sen que vexa as trufas. Fai o que faga eu, Willy. ¡Ey, qué divertido! Oh, isto está moito mellor que as landras. Quero máis. Oh, cenorias e rabos. Non é que me gusten, encántanme. E ademais alí xa non queda nada que comer agas landras. Oh, teño yo que contar a Molly. Imos levar unha enchente e vai a enchente. Xa está. Así Polly e Molly non comerán todas as trufas da outra árbore. Collemos 5 trufas. Agora temos que plantalas. Como imos facelo? Se imos ali acabamos esmagados. Quizáis non. Pero, Maia, pódennos caer na cachola. Queres que o carballo volva a estar ben, non?
Conseguímolo, Willy. Imos salvar a árbore máis bella da pradería. Parecérame que aquí había algo que recendía. Alto! As trufas non! Ei, o pelo! Ti és Molly, a irmá xemelga de Polly. Sinto, Molly, pero custounos moito traer aquí estas trufas. Ei! Ademais, Polly está agardando por ti con toneladas de cenorias e rabos. Oh, iso sí que vai estar ben. Sempre que Polly non nos coma todos antes, claro. Oi, ai. Agora só queda cruzarmos as antenas e agardar que as trufas medren. Creo que a nosa árbore se vai recuperar. Ei, agora que xa vais a andar, para nós é hora de xantar.